O coworking de barro ten nesta edición o lema apostando por un futuro sostible en 2030. Votará andar de forma online o 13 de abril, debido á situación de o COVID-19. Van a participar 11 mulleres e 9 homes. Será a primeira vez que este evento, que impulsamos xunto á Escola de Organización Industrial, a EOI, se desenvolva de xeito digital. Eu quero agradecerlle a estas 20 persoas que manteñan a esperanza, porque imos a sair desta situación e precisamos a xente emprendedora, a xente que non renuncie aos seus soños, xente que vai a poder formarse para logo poder facer que as súas ideas se convirtan en proxectos empresariais, que xerarán actividade económica e que xerarán emprego. Eu quero hoxe dirixirme a todas e a todos vos para decirvos que a Administración Provincial está traballando para que cando salgamos desta situación poidamos poñer en marcha moitos proxectos que permitan asegurar o noso futuro. Nós somos unha provincia con xente dinámica, potente, creativa, chea de ideas. Así que aproveitemos este tempo para que esta formación online nos permita desenvolver todos eses proxectos de futuro. Cando isto remate, poderemos voltar a toparnos presencialmente. Mientras isto non aconteza, tamén queremos enviarlle esas 20 persoas á Administración Provincial e o EOI unha mensaxe de optimismo ao conxunto da cidadanía. Hai moita xente traballando para sair desta. Agora, quédate en casa, porque mañán iniciaremos o futuro.